E sei que é un atrevimento decirlo, pero vou a decirlo. Sucedeu, como en tantos plenos, que defendemos as mocións, defendemos aos veciños, estaba abarrotados a digo de veciños e de veciñas, e terminou o pleno e nos felicitaron como tantas ocasións. Ao día seguinte me paran na rúa, unha veciña me para na rúa e me dice, me deu as grazas pola defensa que fixen da moción, en concreto da que estaban ali os veciños, e me dixo: Xosé, me acordaches no Parlamento a Xosé Manuel Beiras, e vos podo dicir unha cousa, compañeiro, nunca na miña vida me dixeron un cumplido como este, nunca me sentí tan orgulloso. Ben, agora estaba escoitando e fun tomando máis nota das que tiña tomadas. Tomando máis nota. Porque, mirad, fomos quen de traballar nos plenos, de prepararlos. Preparar un pleno necesita tempo, documentación. Vou aos plenos, sempre o digo, e vou a cascar, non a que me casco. E casco, E casco. O alcalde suda e pasa as canutas, e todo o goberno tamén. Os que tendes ir aos plenos podedes certificarlo. Pero tamén fixemos política de oposición na rúa. Mobilizamos os veciños, os informamos. Denunciamos favoritismos. Denunciamos actitudes partidistas dun goberno rancio. O goberno máis rancio que levamos sufrido do Partido Popular en toda a democracia. Vos podo asegurar que é o máis rancio. Un goberno que coacciona aos veciños, que lle impide manifestarse mandándolle a seu grupito colaborador, que eu chamo a Santa Compaña, son 30 que sempre van a onde van o alcalde, coaccionando aos veciños que non se manifesten en contra do alcalde. Podendes creer que os traballadores do Concello non lle deixen falar comigo? Podendes creer isto? Podendes creer que cando estaba o arquitecto municipal me decía: Xosé, non me comprometes, que se me mira unha marca, acabaron a despedirme por un informe que non lle gustaba ao alcalde, un informe que desapareceu do expediente donde está acusado de prevaricación, un informe que falta do expediente. Ben, compañeiro, decías que por lo menos había que entender dous principios. Un era o de dependencia e outro de dominio. Pois aquí temos traballo de abondo, porque precisamente son os que día tras día este alcalde quer machacar neste pobo. Día tras día. Basta xa de lobos con pel de ovella, de políticos victimistas que agachan a orella diante dos seus superiores. Basta xa de paro, basta xa de crisis, de ferias de abril, de chotis madrileños con festas de Lolito Manolo Escobar, que non son a nosa cultura, que estamos en Bayona, de Galiza, e non na España caní. Digo vos o dos chotis porque foi un acto oficial donde me enfermeo a sangre, lo digo de verdad, e a próxima vez que suceda me levanto e me marcho. Un acto social o Día das Letras Galegas, o Día das Letras Galegas, que cantaron un chotis madrileño. O Día das Letras Galegas. A próxima vez que suceda, dixen meus compañeros, me levanto e me vou. Porque iso é un atentado á dignidade política de calquer nacionalista. Ben, sabendes que este proxecto, este goberno,
sempre que estaba gobernando, o tempo que durou gobernar o bipartito, decía que non se invertía en Baiona. Bueno, pois o outro día venderonos unha piscina municipal na finca dos Tendales, na finca onde pretendíamos facer os nosos compañeros, a conselleira de Vivenda, Teresa Taguas, lle solicitou ao Concello para facer 45 viviendas sociais. Pois sacaron a concurso unha piscina municipal, para cumplir un pacto de goberno acordado con o señor Vilar, que agora sae do Partido Popular outra vez. Chegou a decir que era de esquerdas algún tempo. Ben, e esa piscina que nos pretenden facer, resulta que no pleno se descubriu que un bono familiar en esa piscina en Baiona vale 70 euros, na piscina mancomunada nos vale 20. Esta é a xestión do Partido Popular: privatizar e privatizar e privatizar. Temos outra mostra. Fai 4 anos concretamente conseguimos para este pobo, dende a Xunta de Galicia, o compañeiro Anxo Quintana asinou un compromiso con 600.000 euros para facer un centro de día. Leva 6 meses rematado e aínda non o abriron. Esa é a xestión do Partido Popular. Según parece, están preparando as bases para privatizar a súa xestión. Temos unha galascola, ahora non sei se chaman a galiña cega ou a galiña azul, non sei como se chaman, que xa está saturada. Necesitamos máis galascolas. E ademais é un claro exemplo de como se deben de facer as cousas, xa que o nivel de funcionamento é extraordinariamente exquisito. Outra prueba da política do Partido Popular, non só municipal, sino a nivel galego, é que o muelle dos mariñeiros pretenden montar unha cafetería encima do muelle. Iban a montar unhas salas para elaboración e limpeza do percebe e selección, e a Xunta de Galicia dixolle que non, que van a montar unha cafetería para facer unha estación para os veciños, os clientes que veñen das cires. E, mentras tanto, os mariñeiros de toda a vida de aquí vámonos botando fora, como fixo Ronáutica. Eso sigue sendo a política do Partido Popular. Unha política que foi capaz, en 4 anos, de eliminar casi 400 plazas de aparcamento de superficie gratuitas no centro de Baiona. Plazas que o propietario do Parque do Aral admitiu en un escrito da prensa dicindo de que tiña acordos firmados e que tan pronto se inaugurara ese parking o señor alcalde se comprometera a eliminar estas plazas. Estes son os compromisos do señor alcalde e do Partido Popular. Uns compromisos que acordou en plena campaña de atender as parroquias e que invirtiu todo o diñeiro canto había en facer obras repetidas e algunhas delas aínda sin estrenar. Compromisos como de potenciar a mancomunidade e, como vos dixo antes o compañeiro, unha mancomunidade que é cosa, porque temos un orzamento de 700.000 euros, unha mancomunidade que está prestando os servicios de praias, os servicios de piscina, unha maquinaria con 3 pezas de maquinaria e 3 operarios, e que agora mismo, a partir de hoxe, quedamos sin grumir, é dicir, sin o equipo de emerxencias que tiñamos. Calquera de nós estuvemos toda a semana informando os veciños e marcharon moi preocupados porque se deron conta que calquera de nós podemos estar suxeitos a ter necesidade de esta xente e non vamos a poder tela, porque despediron a 9 homes e mulleres, porque o señor Louzán pretende privatizar o servicio de bombeiros e o diñeiro que ten para esta cuestión non o quer dar. O único que quer é seguir co clientelismo político, clientelismo de seguir contratando a xente
para que sigan votando ao Partido Popular cos votos cautivos que levan toda a vida facendo para manterse no poder. Situacións gravísimas como as que están sucedéndose ca venta ambulante ilegal que están facendo pechar a moitos negocios de Baiona, ou como que está padecendo o comercio da Rúa Calavera la Pinta, que o alcalde deixa libre albedrío a unha empresa. Por certo, todas as empresas que traballan en Baiona son do mesmo grupo, non sei por que será, e sempre, aínda que non ganen elas os concursos, os criterios dos técnicos danlle sempre a protección necesaria para a súa adjudicación. Por algo será. Por algo será. Pois en Calavera la Pinta hai comerciantes que están sufrindo as consecuencias gravísimas por falta de competencia municipal, por deixar facer as empresas o que lle dá a gana, por defender os intereses das empresas por encima dos intereses dos comerciantes de Baiona. Nos, pola nosa banda, temos un programa estudiado, un programa falado con diferentes colectivos, un programa donde o turismo en Baiona é unha fonte importante de ingresos. Non é a máis importante, pero sí é unha fonte importante, e debemos de procurar desestacionalizarlo. Debemos facer un turismo, debemos promover un turismo sostível, pondo en valor o noso espazo natural e os nosos recursos naturais. Temos uns petroglifos en Sabarís que non se poñen en valor dende o Concello, aínda que xa están ben valorados, porque, según eles, están as máis enemigas, non están xente da súa corda. É por único motivo. Temos a batería de Silleiro abandonada en Baredo, un luxo que este pobo non se pode nin se debe de permitir. Unha batería de Silleiro que foi arrebatada aos veciños de Baredo e donde eles teñen que ser os maiores beneficiarios destas actuacións. Temos a Praia Ladeira, chea de penedos encima da area. Temos unha Praia Ladeira con un camping que parece unha urbanización con máis de 80 chalés ilegales, na que o BNG trasladou a denuncia, porque sigue montando chalés, trasladou a denuncia ao goberno local e non fixeron nin caso. A todo chegaremos. Temos o deporte tradicional e participativo, o deporte de base, abandonado completamente. Foron quen de privatizar a xestión do pabellón municipal pola incompetencia da súa concelleira, simple e llanamente, porque temos un equipo de goberno cheo de incompetentes. Queremos para os nosos jóvenes unha casa da xuventude. Non se pode engañar a xente. Semana pasada quería o alcalde inaugurar unha aula, enseñarlle unha aula á xuventude, donde iban a pôr a Wii, os futbolíns e non sei que máis. Pensan que a nosa xente que é tonta. Temos uns servicios sociais tan nefastos que a cabo do ano teñen remanentes dos seus orzamentos e o gastan en festas de fin de ano, mentras as ONGs de Baiona non teñen diñeiro para cubrir as primeiras necesidades de tanta xente que está pasando agora apuros. Aprobouse fai uns días o PEPCHA. O PEPCHA é o Plan Especial de Protección do Conxunto Histórico Artístico.